Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero chea de enerxía. Ti marca o ritmo e eu guíote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Eu, como sempre, moi ben acompañado. Que tal estades? Hola. Moi ben, genial. O movimento mellora a digestión e o metabolismo. Isto quere dicir que nós, cando nos movemos, ademais de mover o que ven sendo a musculatura, tamén movemos o que ven sendo os órganos internos. O metabolismo, pois teño escoitado moitísimo falar dil. Non o vin todavía o metabolismo. Pois o metabolismo vai cambiando no noso corpo ao longo dos anos. Antes falaban de que cada 7 anos. Non teño moi claro de se iso é así ou non. Eu sí que tiven xa varios cambios de metabolismo. Hai xente que é moi frioleira, hai xente que sempre ten calor, hai xente que ten que ir ao baño 3 veces ao día, hai xente que vai cada 4. Eu teño compañeiros que teñen un metabolismo moi rápido e poden comer todo o día chocolate, hamburguesas, pizzas que non collen nada de grasa. No meu metabolismo, a día de hoxe, eu creo que funo cambiando coa alimentación e conseguín que fora un pouquiño máis rápido. O deporte axuda para todo. Eu entendo que para o metabolismo tamén ten que ser bo. Moverse implica mover o corpo por dentro e por fora, o que vai a mellorar o funcionamento do sistema digestivo. Pois nada, imos a comezar, preparadevos en casa, imos a comezar como sempre con mobilidade articular, dibuixando círculos, movementos suaves do pescozo, cortiños, eso é, cambiamos o sentido. Imos a ir de arriba a baixo, como sempre. Imos a pasar ahora a abrir e cerrar eses brazos. Teñemos que dicir, chicos, que están recibindo moitísimas felicitacións e moitísima xente nos está a escribir dicindo que está facendo ximnasia con nós cada mañán, así que moitísimas gracias por estar sempre con nós aí, todas as mañás activos. E non sei se vos na vosa casa, e imos encambiando, se na vosa casa tamén vos están acompañando a familia, os amigos, porque eu estou recibindo moitas fotos de xente que está a facer ximnasia, xente do meu entorno, xente familiares de outros amigos, e non sei vos que tal o acollimento que ten Pulso Activo. Eu si, as miñas pequenas fan, cando ven a mamá na tele, pois fan, e a miña avó tamén se puxo. Puxose, verdad? Coas pesas e todo. Así me gusta. E vos? Eu tamén, teño aí unhas amigas que traballan nunha residencia de ancianos e poñenlle a tele, aí están todos adestrando. Encántame que nos acompañen cada mañán. E aquí estamos, estaremos hasta que nos deixen. Xuntamos xeonllos. E vos, Estrella, Silvia? Sí, na casa tamén nos siguen as amizades, amigos e amigas. Pero a mí xa me dixeron que Estrella que era a máis famosa de todas, eh? Non me digas Cambiamos o sentido. Sí, a mí dixeronme que dentro de pouco xa che ven aí na pantalla grande. Non me digas esas cousas. Imos nocellos e pulsos. E ti, Silvia? Pois eu, ademais de que teño a miña nai e a miña tía dando todo, e algunha coñecida máis, pois tamén sí que me dixeron na escola, en os nenos que están a facer, e os meus nenos da Fundación Down, que estános a facer tamén polas mañáns, así que super ben. Pois moi ben, pois mira que ben acompañados estamos aquí cada mañán, e oxalá estemos así moito tempo, beneficioso para nós e para todos, vale? Saúde. O que imos a facer agora, imos a facer unha sesión na esteira, así que necesitamos unha esteira, collede rápido na casa que imos a comezar. Sí, é certo que no meu entorno o programa está pegando. As miñas amizades están pendientes todos os días de poner a tele ás 11. Están contentísimos facendo nas clases e para min é orgullo. Moi ben, unha vez que xa collemos a esteira, imos a facer unha sesión sempre no chan, e o que imos a facer é 3 exercicios de quecemento e despois pasamos á parte principal. Exercicio de quecemento número 1, 30 segundiños, imos a ir a facer unha pequena torsión, vou a coller a man dereita, meto aquí na cabeza e acompaño co cóbado a man esquerda e elevo e xiro, vale? Arriba, fago 5 ca mesma man, en posición de cuadrupedia, acompaño suave e facemos esa torsión, imos a un lado e abrindo 4,
e 5. Cambio ahora de man, mesmo exercicio, e aí controlando, acerco o cóbado a man e abro. Sabes o que noto, Edi? Non sei se lle pasa a xente na casa. Que notas? Que 4 xiro máis pa un lado que pa outro. e 5. Bueno, eso pode ser porque sempre temos un lado predominante e pode ser que teñamos máis desenvolto un lado que outro, pero bueno, por exemplo, neste caso é igual, un lado e outro. Agora imos a facer 30 segundiños de gato can, vale? Este exercicio que facemos moitas veces para gañar mobilidade na columna. Seguimos aí mirando en Vigo. Cada vez que facemos a posición de gato, empuxando as vértebras cara arriba. Eso é, dándolle mobilidade á columna, activando a zona toda da espalda. Eso é. Últimos segundiños. Moi ben. Imos a quedar ahora en posición de cuadrupedia. Facemos 30 segundiños de isométrico, levantando os xeonllos do chan uns centímetros e manteño aí posición, vale? Aí activando todo o corpo, repartindo ben o peso do corpo, mantemos aquí, aguantamos facendo respiración, levando en Vigo hacia adentro cada vez que exhalo e inhalando pola nariz. Manteño uns segundiños. Moi ben, Estrella, si señor, esa posición. Seguimos controlando cada vez máis. Aguantamos aí últimos segundos. Moi ben, levamos os xeonllos cara ao chan, relaxamos atrás uns segundiños e imos ir ca parte principal. Oxe, na parte principal, o primeiro exercicio que imos a facer son as flexións, de acordo? E como sabemos de outras veces, as flexións podemos facer cas pernas estiradas ou cos xeonllos no chan. As mans imos a colocalas nesta posición, formando un ángulo de 90 grados, altura dos sombreiros, pero separadas, vale? Cóbados 90 grados, fixademos os xeonllos como Estrella que os vai ter no chan, nos pernas estiradas, collo aire e facemos 10 repeticións. Solto arriba, inhalo, baixamos e solto arriba. Podemos apoiar o peito ou non. Eso é. 4, 5, cada un seu ritmo. 6, 7, moi ben, controlando a baixada. 8, moi ben, Noemi. 9, perdón, se cabiche o nombre. E 10, moi ben, relaxamos abaixo. Aí. Silvia e Noemi hoxe non apoiaron os xeonllos e a verdade que moi ben. O tema das flexións, ao final, eu penso que aquí na clase como que nos contaxiamos todos. Cóstame, nótase, pero tamén é verdade que ao principio non baixaba nada e agora xa empezou a baixar. E imos a pasar o seguinte exercicio en breves, que vai a ser o de manternos en posición de plancha. Mantémonos nesta posición e imos a tocar o ombreiro contrario, vale? Facemos aquí e aquí. Que nos costa moito así, xeonllos ao chan e sigo facendo o exercicio. Entón, imos outros 30 segundiños, imos a aguantar arriba, collemos, colocámonos arriba, posición de táboa e aí vamos. Imos tocando e mantemos 30 segundos. Traballando o ombreiro, repartindo o peso do corpo, fixádevos na pelve, que non vai a cara abaixo para non dañar a zona lumbar, e o cu que non apunte cara arriba. Se nos costa moito manter o equilibrio así, podemos separar os pés un poquinho máis das anchura das cadeiras. Estamos aí, últimos segundos. Apretando en Vigo. 3, 2, 1... Vale, xeonllos cara ao chan e relaxo atrás. Imos notando xa o corpo quente, verdad, Estrella? Sí, xa empeza a tirar. Xa non me corta tanto traballo facer a táboa. Hoxe fixena cos xeonllos porque como tiñamos que erguer as maus e tal, pero se non xa vou termando millor, sabes? E ora imos a ir cun exercicio do tren inferior en cuadrupedia.
o que vamos a facer é, en cuadrupedia, como as mans xa estemos un pouquiño cansados os pulsos, imos apoiar os antebrazos, imos a colocar os cóbados á altura dos ombreiros, posición de cuadrupedia, xeonllos á altura das cadeiras, e o que vão a facer é, vão abrir unha perna, vale? A perna sempre extendida, e o que vão a dibuixar é un semicírculo. E o que vão a facer é o seguinte, collo aire aquí, exhalo, cruzando a perna, vale? E volvo collendo aire, abro de novo, posición inicial, exhalo, apretando o glúteo e cruzo, eso é. Collo aire, exhalamos, dibuixando un círculo arriba. Inhalo, exhalo, eso é. Collo aire, perna extendida sempre, exhalo. Imos a facer 10 con cada perna. Inhalo, exhalo. Traballando a zona do glúteo, a zona lumbar. Creo que nos quedan dúas. E a última. Perfecto. Relaxo tras uns segundos, uns segundiños, e imos a facer o mesmo exercicio ca outra perna, de acordo? Entón, volvo á posición inicial, separo a perna esquerda, collo aire nesa posición, exhalo e cruzamos ben arriba, eso é, moi ben, fenomenal. Cada vez que cruzamos, levamos o embigo cara adentro, moi ben Silvia, eso é estrella, perfecto, moi ben a execución dese exercicio, Anxo, eso é, apretamos o glúteo, sempre mantendo activo. Cantas van? 8. Como sabe Estrella, a profesora de matemáticas temos aquí. 9. E unha última. E 10. Moi ben, recollemos atrás. E imos a repetir este exercicio na casa outra vez, vale? Volvemos ca outra perna. Só na casa, non? Na casa é aquí temos que darlle exemplo. Así que, imos de novo. Colocámonos e facemos o mesmo. Comezamos. Perdón. Ben, imos de novo. Colocámonos na posición inicial, perna dereita, e repito. Exhalo. Collemos aire, soltamos. Sempre activando o glúteo. Collo aire, separo. Exhalo, cruzamos. Van 4. 5, 6, 7, 8, moi ben, ánimo, 9, e unha última, 10. Volvo a relaxar uns segundos atrás. Como imos? Ben. Vamos ben, verdad? Estamos ben. Estamos ben, chegou o calor, non? Ale. Ale, veña, vamos alá, xa está preparada a Estrella, estamos todos preparados, colocámonos, cambiamos de perna, collo aire e soltamos. Eso é, exercicio moi completo, traballando a zona do glúteo. Vivo en tensión. Porque hai que tensionar o músculo cando se fai o exercicio. Moi ben, Noemi. Seguimos. Vamos, ca sétima. Octava. 9. E décima. Moi ben, recollo atrás. Hasta aí subía, igual non subía tan alto como podría subir a de Silvia, pero subía. A min queimaba mo cu. Ahora imos a traballar en posición boca abaixo, posición de táboa, facendo o escalador, vale? Non é o escalador de sempre, que levamos o xonllo cara a man, ahora o que imos a levar é a planta do pé ao lado da man, vale? Ata onde cheguemos. Entón, colocámonos e imos a facer 5 con cada perna, de acordo? Entón, colócome nesta posición, posición de táboa,
E aquí collo aire e o que fago é exhalo. Unha. E unha. Eso é, contamos 5 en total a cada lado. Eso é, se non chegamos ata onde está a man, ata onde cheguemos, vale? Ben está. 4. Veña, unha última. Moi ben, levamos xeonllos ao chan e relaxo atrás. Uns segundiños, aguantamos aí. Moi ben, e agora imos a cambiar de posición e imos a traballar de forma lateral. Colocámonos desta maneira, estiramos as pernas, colocamos a man na cabeza e o que vamos a facer é flexionar o tronco de forma lateral, vale? Acercando o cóbado cara á cadeira, sin tirar da cabeza. Collo aire ao baixar e solto flexionar cara ao lado. Traballo da zona do oblicuo. Van 6. Van 7. 8. 9. E 10. Moi ben, cambiamos de lado. Como estamos? Ben. Veña, estamos acabando, vale? Moi ben. Ahora, o mesmo. Coloco a man na cabeza, collemos aire e soltamos o flexionar cara ao lado. Van 2. Van 3. Acercamos o cóbado á cadeira. 5. 6. Cada vez que flexiono, envigo hacia adentro. 7. 8. 9. E 10. E xa quedamos boca arriba, de acordo? Xa non nos movemos máis, que parecemos unha croqueta. Ahora, último exercicio. Quédanos 10 repeticións, vale? Do crunch, que imos traballar a zona abdominal, pero ímola traballar as pernas flexionadas formando un ángulo de 90 grados. Ben, se nos costa moito así, pés no chan. Ahora, nesta posición, levo os brazos cara atrás, collo aire, o que vamos a facer é flexión de tronco cara adiante e toco os nocellos, vale? Eso é. Apoiando vértebras, tocamos aí, van 5, controlando a baixada, van 6, van 7, formando un ángulo de 90 grados, 8, estrella leva un poquinho máis os pés, 9, moi ben, e 10, moi ben. Agora aquí imos a facer xa, terminamos a parte principal e pasamos aos estiramientos, de acordo? Estiramos pernas, estiramos brazos, aguantamos aí uns segundiños. Que tal a clase, chicos? Ben. Ben, así me gusta. Con positividade, bo traballo. Imos a relaxar agora, imos a flexionar o xeonllo dereito, imos a agarrar aí, imos a empuxar cara ao lado esquerdo e miramos cara a man dereita, que temos o brazo estendido aí, a palma da man cara ao chan, a perna de abaixo completamente estirada, relaxamos e estiramos a zona do glúteo, facemos unha pequena torsión aí de tronco e aguantamos aí uns segundiños. Cambiamos cara ao outro lado. Eso é. Eu teño que recoñecer que teño xa algo de maniotas nas cachas, Nas cachas. Sí, xa estou notando, Eu xa as traía. Sí. Xa as traías da casa, non? Xa as traía da casa. Moi ben, moi ben, moi ben. Relaxamos. Agora, ímonos a sentar. E imos estirar a zona esa. Os aductores, sentados, separamos cos cóbados, separamos os xeonllos, un do outro, manteño a espalda reta, abrimos ben o peito, imos cara adiante, temos que notar o traballo aquí, que estamos estirando esa zona. Moi ben. Este xa é o último estiramento. Soltamos uns segundiños. Aguanto.
Moi ben, relaxamos e pouquiño a pouco ímonos colocando de pé. Fantástico traballo, Xentiña. Moitísimas gracias por estar un día máis aí con nós, aquí en Pulso Activo. Lembra, manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día, porque vai no agradecer. Eu son Edi, o teu adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí, señor. Así me gusta. Así, estrelliña, moi ben.